Esto debía gestionar Radio Galicia. Fala Yesnel Fernández. Eran os momentos cando se achegaban á Biblioteca do Porriño algúns dos socios membros do Porriño Industrial Club de Fútbol. Unha asamblea que se presumía moi quente, pero ao final rematou da mellor das maneiras, con aplausos casi unánimes para os que traballan día sí e día tamén por este equipo de fútbol. O secretario que leva as contas, dando conta do exercicio que ven de rematar 2013-14, e algunhas das socias que non estaban de acordo con outras, entre outras cousas por esa denuncia presentada contra esta directiva que aí teñen en primeiro plano. Comenzaba ás 8:30 esta asamblea e remataría dúas horas máis tarde, ás 10:30 case. Unha asamblea, como decimos, que rematou con moitos aplausos tras a chegada dese home que temos aí, o que fora es presidente do Porriño, que acadou os mellores éxitos para este clube que o tivo en terceira. Todo hai que lembralo, Carlos Díaz, que como se di neses casos, hablando se entiende la gente. Quitoulle, pois, esa tensión que había en algúns momentos cando se recordaron por parte da directiva esa denuncia presentada por unhas socias contra a directiva e contra a cantina. Os da cantina tamén lle queda un gran aplauso polo traballo exercido que levan, así como os que están na entrada cada partido para vender a entrada e contraito a rifa, e recadaron moito diñeiro durante esta última tempada. Tamén se lle recordou por parte de algún socio os membros da directiva ese convenio co Real Madrid, cando temos aquí preto veciño como é o Real Clube Celta de Vigo. Bueno, Esteban Cidanes tomou a palabra ao presidente do clube recordando que as oficinas do Real Clube Celta foise un montón de veces. O que pasa que por unhas e por outras foise dando largas e claro, ao final un cánsase. Recordaron ese convenio que firmou Moncho Bastos, o último presidente do Porriño ata a chegada de Esteban Cidanes, e que é un gran convenio. O Madrid está dando moitas facilidades para os máis xóvenes e tamén para os adestradores que se achegan ata a capital de España para ver de cerca eses adestramentos. Aí tiñamos as cámaras de Vía Gestión a Radio Galicia captando a todo aos membros da directiva. E temos o secretario que leva as contas, que tamén traballa no Concello do Porriño, achegándose para tomar conta de todos os que le erguían as mans para exercer o voto positivo ou negativo. E tamén temos esas tablillas levantadas. Tamén dende aquí hai que facer un chamamento ao Concello para que arranxe canto antes, porque menuda que se pudo montar aí cando saían algúns dos presentes, tropezaban contra esa tablilla. E claro, aquí están as imaxes para logo non decir que unha imaxe non vale máis que 1000 palabras. Aí temos o son dos nosos micrófonos. Eran os momentos cando non estaban de acordo, porque algunhas socias do Porriño Industrial querían aumentar a cuota, algo que tuvo moitos problemas na pasada tempada. Entre os socios se enfadaban entre eles, un querían aumento de cuota para a vindeira tempada, porque claro, saben que o Porriño acada cada vez máis éxitos, está en categorías donde ten que viaxar por toda España, e claro, iso custa moitos cartos, e se quere ter un Ferrari hai que saber cuidar e botarlle gasolina, por decir nestos casos. Pois aí están as cámaras de Vía Gestión a Radio Galicia tomando conta de todo o que aconteceu nesta asamblea, que como decimos presumíase moi quente, non foi tanto como se pensaba por parte de algúns dos membros da directiva e tamén dos socios presentes. Hai que recordar que algúns dos que formularon esa denuncia no cuartel da Garda Civil contra esta directiva non estiveron presentes nesta asamblea, que como decimos se celebrou este pasado luns en das 8:30 na Biblioteca do Porriño. Aí estámonos captando os momentos cando pedían a palabra. Aí temos esa socia. Eso non se le debería de permitir a 2 o 3 personas que hagan toda esa atrapallada, insultar, bueno, diciendo maltrato. Facendo referencia a esas socias que denunciaron a directiva. Que si el Porriño, la cantina, un desbarajuste, eso yo
pido que como vuelvan a hablar o anunciar algo, que sea la directiva que ponga una denuncia. Bueno, pues ahí estaba de nuevo secretario técnico. Laberinto Deportivo. Laberinto Deportivo. La actualidad deportiva al minuto. Pues ahí estamos, aplauso para todos los adestradores do Porriño Industrial. Así se remataba por parte de todos los presentes. Tras los éxitos do Porriño, e aquí tamén enhoraboa del Laberinto Deportivo para todos eles. Pois así todos tranquiliños rematou esta asamblea, pois da mellor das maneiras, como ten que ser, co aplauso unánime para todos os que exercen día a día a súa labora de traballar por e para o Porriño Industrial. Nada máis, saúdos del Laberinto Deportivo de Vía Gestiona Radio Galicia.